por ejemplo, el pan que se hace aquí. O sea, tú compras pan aquí hecho. Sí, es muy, el pan es muy bueno. O sea, hay dos panaderías aquí en Valverde. Una es de un portugués, porque era un señor que se jubiló y agarraba panadería o portugués, que fai o pan aquí en Valverde, e despois está a outra, que son unha sociedade que ella coñecía con 14 anos, e traballei ali tamén, a parte de ajudarle a meus padres, tiñan un puesto de pan, e aí como quería ya ter tamén meus ingresos propios, traballei con eles, con os padres de os zagais que levan actualmente a panadería, porque tiñan un puesto de pan ali, e entonces necesitaban alguén para vender, e aí tamén me dedicaba a vendelo con 14 anos, estuve ali uns meses traballando en a panadería. E sí, é un pan moi bo, porque a parte de ficela, o el pan moderno que facen as baguets e las vienas e as demais, pois siguen ficendo o pan. E como se hace el pan tradicional o utensilio, nos gustaría saber. Ai, pois yo iso ya. E me acordo cuando miña abuela, aunque tiñan vivienda aquí en Valverde, pero en os anos 60 a mitad de a población de Valverde non vivía no núcleo da población, vivía no diseminado. É dicir, que se había 6.000 habitantes naquela época, que había o doble que agora, 3.000 estaban aquí e outros 3.000 estaban en Oiso. E aí o que si me acordo de pequeno, de que ficían o pan, pues tiñan un forno de leña feito de pedra e ficían, amasaban e nos, pues bueno, enredabas, pero bueno, que me acordo de que tiñan, porque agora non utilizaban como unha especie de torno que tiña uns rodillos de madeira e se ve que para afinar unha vez que habían amasado a masa con a levadura e o que fora, pois para que quedara máis fina antes de o que era ficela a forma do pan, pasaban a masa e a nos pois nos gustaba de pequeno dar a voltas ao rodillo porque metían a masa e entonces la pasaban por un rodillo e la iban aplastando. Estaba aí agora confundindo con unha artesa, pero unha artesa me parece que iso era como unha mesa, quizá fora donde se amasaba o pan, pero quizá fora unha mesa que se utilizaba nas matanzas, e me estoy confundindo aí o mellor de un nome. A fariña de trigo. Fariña de trigo. Si ella cuando hayan feito, agora moderno facen con fariña de centeo, pero antiguamente iso era asociado pues, a escasez, que tiñan que recurrir a que non había moita fariña de trigo e tiñan que facer pan centeo para, pois iso si eran as épocas da posguerra e demais, que iso non é o coñecido. Entonces hai determinadas cousas que eran, que agora han volto mellor porque están moi ben, porque tenen fibra e tal, pero que se asociaban un pouco á escasez. E entonces pois na época que coñezo non se facía o pan, pero era de pan de con fariña de trigo. En relación a la actividad agrícola y demás, ¿has conocido, me imagino que en el ayuntamiento conoces? No, la he conocido personalmente porque he trabajado también. Ajá. Y desde pequeño pues iba también a coller aceituna, que era el producto, pues bueno, un poco de... E había dúas maneiras, non? Unha cando a aceituna está verde, que se vende, que se utiliza pues, para endulzarla e para aderezarla, ¿no? y venderla pues, por ahí, ¿no? Entonces aí sí he traballado en iso, pues dindo pues, iso que ibas con as escaleiras aos olivos, te puñas o que se chamaba antes, agora ya non porque utilizan maquinaria, pero antes era todo o proceso era manual, ibas con un morral, se chamaba morral, que era como un recipiente feito de tela con os bordes se poñía máis para que tuvera a boca aberta, tu atabas en a cintura e entonces pues era coller aceituna aquella galín e dile enchendo as caixas para ese era o proceso, digamos, para que a aceituna sufrira o menos posible porque era unha aceituna que se iba a utilizar para como aceituna de mesa para comer. E despois estaba que iso ya o ello traballa un menos
o poico así o cando a aceituna ya está madura, que se cae, que a vareaban e se apañaba de se, aquí lo que é a acción de recolectar la aceituna de un solo é apañar la aceituna. Apañar la aceituna era o proceso. Despois se traballa na agricultura tamén, pero ya non é un producto típico de aquí de Valverde, sino dentro da zona extremeña, en o valle de isto de Utiétar e por aí, en tabaco. Cando estaba estudiando, pois para o verán, a parte de que me deran diñeiro por unha beca, que antes non daban cantidades moi grandes, recordo que eran 40.000 pesetas o que te daba, que bueno, mellor te daba pois, para pagarte se non me gustaba estar en colegio, a vida de oiso non me gustaba, entonces estaba, tiña unha habitación alquilada con unha familia e vivía en un piso con eles de pensión, e durante o verán, pois o mellor me iba a traballar, estuve un verán me fui a Francia, onde iban tamén portugueses, pero era antes de a vendimia, porque cando empezaba a vendimia ya había empezado o curso e entonces perdía. Entonces traballé en Francia por un lado, collía, era recollendo fruta, collías, estuvimos por a zona, por cerca de Burdeos e por aí, recollendo manzanas, recollendo peras, abruños, ciguelas. E aquí, outro verán, estuve en a zona esta, en a Tietar del Caudillo Pueblo, e estuvimos recollendo tabaco rubio. Entón, aí era un traballo moi duro. Había dois traballos, un era as follas de traballo, porque as plantas son altas, miden por lo menos 2 metros, en verán, que hai días que en Extremadura pois, pode ficer igual que pode ficer en Sevilla 40 grados ao sol, e un dos traballos era recoller, cortar as follas e darlas a un terceiro que as transportaba hacia os tractores, e a outra era estar porteando o tabaco. E entón pois, tamén he traballado, e aí traballé fundamentalmente transportando o tabaco de iso. Era, me acordaba unha serie de televisión que había antigua, que era Cunta Quinte, que vosotros yo nos acordaréis, de las plantaciones de los negros, pues un pouco aquello era de la esclavitud. Pero teño moi bo recordo de todas esas experiencias, porque non dejan ser experiencias en a vida, e teño bo recordo. Pues estaba a dicir que cuando haces un para botando a aceituna, azeitona está no chão. É no solo. Chamava-se apanhar, apanhar, agarrá-la do solo e varear, dar-lhe com uma vara para que queira. Agora já se faz, porque ella, por exemplo, quando já feito, se ponían redes. Antiguamente non se ponían redes. Se ponen redes, se varean en as redes e já se colle máis, con muita máis rapidez. Pero antes era todo a man, todo a man. E com esse cesto, quando era para a azeitona para comer, a azeitona, sí. Como é que se chamava esse processo? Chamava um morral. Isso é um objeto. Sim. E o processo em si não é apanhar a azeitona? Collel. Collel a azeitona. Aquí se chama collel, en outros sitios le chaman ordeño, pero aquí en Valverde é collel a azeitona. Cando tú dices collel a azeitona é para a mesa, e cando é apañal é para aceite. Agora ya non, porque agora ya van con os tractores e unhas máquinas e moven o tronco e prácticamente o proceso manual é cada vez está máis mecanizado. Además del aceite de la aceituna, algunos otros tipos de árboles, frutos secos, algo típico de aquí aparte de los olivos. Bueno, pues nas hortas hai un pouco de frutais, pero que de maneira así máis sensível que as persoas a nivel individual, pois o mellor en unha horta que a dedican para plantación, pois o mellor de consumo familiar, non hai unha explotación para a venta a terceiro, pois o mellor hai frutos de ter unha figueira, figo chumbo, ou pera, as migrás, que son as granadas,
pero non como unha actividade económica que te poda reportar un beneficio, sí, como é a aceituna, sino que máis ter uns árboles e uns frutais exclusivamente máis pois, para un consumo familiar, non e, para... E a nível de legumes, nessas árvores, além dos frutos, das árvores de fruto, o que é que tem que podem ter mais? Para a fruta, sembran, pois iso, lituvas, tomates, patatas, sí, iso cada vez menos, porque cada vez menos, non, pero iso.